Máis dun centenar de investigadores forman a agrupación estratégica Biorredes, constituída por 16 grupos de investigación de referencia vinculados á Escola Politécnica Superior de Inxenería e á Facultade de Veterinaria de Lugo, co apoio tamén do Instituto de Acuicultura da USC. Biorredes é unha ferramenta que pretende vertebrar unha estrategia de I D para o sector primario de Galicia. A clave da fortaleza, da coraza que nos permita avanzar de cara ao futuro, non só defendéndonos das amenazas ou das adversidades, senón sendo capaces incluso de xerar dinámicas e sinerxias de impulso, de avance, de crecemento, incluso en escenarios de recesión, veñen a través do coñecemento, da innovación, evidentemente, do desenvolvemento. Situarse como un referente científico a nivel internacional e promover relacións estratégicas co entorno productivo e social son algúns dos obxectivos do Plan de Acción de Biorredes para este ano. Que queremos que o sector primario posexa pues, pues, esa porta de internalización a través tamén de eh, esa excelencia como decía, pero a través da innovación. A produción científica de BioRedes é outro dos indicadores do potencial e capacidade deste grupo de investigadores. Cada ano publica máis de 100 artigos en revistas de primeiro nivel. Máis potencialidade tamén para a transferencia de resultados hacia as empresas para que o que se logre na investigación pois poida chegar a mellorar realmente o eh, a vida das persoas. A agrupación estratégica BioRedes conta coa axuda da deputación, concello e Xunta de Galicia, ademais de empresas do sector para levar adiante todos os seus proxectos.